O universo. A Terra. A evolución que levou ao home. O home. A ver, case. Sí, o home. E a muller. Sí, a muller. A parella. Centos de millóns de espermatozoides que saen ao asalto. Superan unha carreira de obstáculos fantástica. Só o 1% deles logrará superar a barreira que crea o colo do útero. Moitos dos superviventes morrerán de esgotamento na cavidade do útero. Ou quedarán atrapados nas trompas de falopio. Moi poucos deles lograrán chegar preto do óvulo. O óvulo. Saíron centos de millóns, pero só un entrou no santuario. E a entrada secreta esvaécese, desaparece. Mirade quen veu! Os nosos cromosomas complementarios. Credes que nos entenderemos? Ti sempre fas unhas preguntas máis parvas. Non están mal de todo. Oh. ¡Vamos! ¡Mira a ti! ¡Veña, amigos, a bailar! Agora xa pode ir empezando todo. O primeiro día da fecundación.
día, o terceiro, o cuarto día. As divisións do óvulo fecundado son xa innumerables. O colo do útero vólvese pechar para protexer o aniñamento que vai avanzando co paso dos días. O día 28. Xa hai un embrión protexido polo corium. Aquí posto de mando á escoita. Fan falta células suplementarias para o corazón, a pele e o esqueleto. Oh, non pode ser! Eu non podo facer todo. Cada un ten a súa especialidade. Xa o deberíades saber, non? Ola, central de cromosomas. Temos un pedido de células para vos. Sí. Poña en marcha a operación mitose agora mesmo. A ver, vos, a traballar. Veña, cromosomas, arriba. A ver como está feito este cromosoma. Pero digo eu que será igual que os outros, non? Parececho. Fíxate un pouquiño mellor. Ti, o dai arriba, xa podes vir. Alá vou! Ai, non, aquí non, aquí non. Estaba eu primeiro, este sitio perténceme. Ai, hai que ver como son. Todos aos vosos sitios. Por ali! Xa está ben, non temos tempo para parvadas. Non, ti non, este non o quero. Colle ti estes que eu atendo os outros. Vale. Non aprendiches nada na escola. Queres causar un accidente xenético? Veña, apurade, que ides tarde. Xa case é hora. Preparados para a división da célula. Mitose. Operación mitose completada con éxito. Moi ben. Célula do ollo. Dirixidevos cara á plataforma de embarque número 47. Células para os músculos. Plataforma número 10. Células dos osos. Plataforma número 17. Células do corazón. Plataforma número 22.
Células, un pouco de orde. Sodes 200 clases diferentes. Así que sen disciplina non o imos dar logrado. Veña, apurade, a vosa plataforma. Células para o fígado, plataforma 8. Células para os músculos, plataforma número 10. Células para a pel, plataforma número 14. Manteda calma, por favor, disciplina, veña. Segui puxar, por favor. Células para o corazón, plataforma 19. É unha pouca orde, por favor. Células para os osos, plataforma 17. Células para o fígado, plataforma número 8. Células para os músculos, plataforma 10. Células para a pel. O día 30, o embrión ou feto mide 6 milímetros de longo. O día 42 mide 12 milímetros. E o día 50, 20 milímetros. Células do corazón. Aquí. Chegas tarde. Ponte en circulación cara á plataforma 19. Por favor, atención, a vosa plataforma é a seguinte. Oi, desculpe. Células dos osos, plataforma número 17. E logo vamos para onde ides? Imos cara ao Omoplata, aínda queda moito que facer por ali. E ti, xefe? Pois eu vou ao leste do Húmero. Hai moito terreo novo que conquistar. Por que paramos? Non sei. É ala adiante. Que estamos facendo aquí? Xa me gustaría min sabelo. Todo este camiño para nada. Non nos poden tratar así. Aí falaches. Tes razón, non poden. Atendede todos, boas novas. Mais ao oeste cara ao antebrazo hai territorios inmensos por conquistar. Terras noviñas de todos, seguídenos, veña. Células para os ollos. Necesítanvos con urxencia. Dirixídevos á plataforma 4. Queres parar de empuxar? Deixádenos pasar. Vai ser imposible. Como non voes? Son unha célula do ollo, non sei voar. Células do ollo. Enviamos un destacamento de enxeñeiros para abrirvos camiño. Seguídenos. Unidades preparadas. En marcha. Xa chegamos ao destino. Unidades para a córnea á esquerda. Unidades para a retina á dereita. Adiante. Adeus. Gocei moito da viaxe. Unidades para o cristalino. Seguídeme. Up, up, up. Seguimos, seguimos, seguimos. Alto. O noso obxectivo.
60 días, 35 milímetros. Envíenme un mensaxeiro. Un pouco de respeto, por favor. Baixe dai. Ao comandante das células, as tropas están esgotadas e necesitan alimento. Transmito. Proteínas, coláxeno, ovoalbumina... Si, xa o entendo. Colle este pedido, coláxeno e ovoalbumina, de seguida. Equipos 5 e 22, a sala de duplicado. Apurade, é un pedido urxente. Hola. Oh. Hola. Nunca entenderei esta máquina porque un uno canto dun e, en fin, terémonos que amañar. Moi ben, o ARN mensaxeiro xa está enviado. Así está ben, así, vale, moi ben. Ai, non, non, iso sí que non, non preciso... Ai, non, entendíchelo mal. Ai, oh. A ver, que vos non encaixades aquí, estades no sitio equivocado. Sí, así está ben. Seguinte. Outro máis. Oxalá alguén me explicase para que é todo isto. Que raio están facendo? Non entendo nin chío. A proteína xa está. Moi ben, a proteína xa está para poder enviala. Cargade esas proteínas. Que lle pasou? Ei, proteína, avanza un pouco. Necesitan te alú.
¡Vamos! ¡Ahí! ...80 días, 9 centímetros. 120 días, 20 centímetros. ...140 días 25 centímetros... ...170 días 30 centímetros... ...200 días 35 centímetros... ...225 días 40 centímetros... ...250 días 45 centímetros... ...270 días 9 meses 50 centímetros... ...peso 3 kilos 200 gramos... O conxunto de 60 billóns de células. Unha única célula fecundada elaborou músculos e pel, esqueleto e cerebro, corazón e pulmóns, uñas, brazos e pernas. Xeración tras xeración, unha única célula creou vida. Voici la vie, la belle vie qui s'écoule sereine. Relevons le défi d'en faire rime à la joie. La vie,